Dentro de 12 meses, a transformación do antigo colexio do Cruceiro en Sanxenxo será unha realidade. O centro, con case 2.000 metros cadrados de superficie, converterase nun espazo con capacidade para actividades educativas e lúdicas. A planta baixa acollerá un espazo cívico para a rapazade maiores, con zonas de estar e biblioteca. Vai a acoller, entre outras cousas, pois tamén un espazo para os pequenos, para os máis pequenos e tamén para os maiores, para persoas un pouco menos xóvenes, non? Que é pois un espacio para os xubilados que tanto reclamaban e se estuvo pois desde fai moitos anos para cá reclamando constantemente. No andar superior desenvolverase a parte práctica do ciclo de FP de hostalería e restauración que se imparte no Instituto de Vilalonga. Para que todas aquelas persoas que queiran traballar na restauración e nos hoteles que temos aquí en Sanxenxo pois se poidan formar aquí e ademais pois saben ustedes que hai un problema ahora mismo de falta de persoal e que están reclamando constantemente os hosteleiros e que o Concello de Sanxenxo xunto coa Xunta de Galicia pois apostaran por facer unha formación dual onde se van a implicar tamén os hoteleiros. Para nós é moi importante. O proxecto contempla a rehabilitación integral do edificio xunto coa posta a punto da contorna. Es una rehabilitación integral del edificio energéticamente que va a dotar de las últimas tecnologías y una urbanización amable en todo el entorno, mejorando ostensiblemente lo que nos encontramos actualmente aquí. Sí, vai ter parte xardinada, unha especie de urbanización bastante amable, vai ter incluso as zonas de lectura exterior. A actuación conta cun orzamento de case 3 millóns de euros, case 2 proveñen de fondos europeos a través do programa de impulso á rehabilitación de edificios públicos do Goberno Central. O millón restante aporta o Concello de Sanxenxo con fondos propios.